No Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo están empeñados en recuperar todo o proceso de obtención da seda de xeito artesanal. Hoxe é día de festa, porque toca compartir a parte máis vistosa da extracción do fío. O primeiro é ir limpando un a un os casulos, retirando con coidado esa peluxe que os cubre, pero non habería casulos sen vermes, os que naceron alá polo mes de abril dos ovos do ano anterior. Son moi pequenos cando nacen, miden 2 ou 3 milímetros. Alimentámolos con follas de moreira durante un mes, comen durante un mes aproximadamente, un poquinho máis, un poquinho menos. E aumentan de 2 ou 3 milímetros ata 7 centímetros e medio, 8. E de peso aumenta como unhas 10.000 veces. Me dixeron que eu non os pesei nunca. E durante ese tempo que están comendo vorazmente, cambian de pel 4 veces, porque se lles vai quedando pequena, entón paran de comer, deixan a pel bella e salles unha nova, e entón poden medrar outra vez. Cando chega eso, aproximadamente ao cabo dun mes de comer, xa así que paran definitivamente, buscan algún sitio protegido, un sitio en alto, onde facer estes casulos que ven sendo unha protección para realizar unha transformación de un verme, un bichiño casi parecido a unha mioca, diríamos, Que luego sale unha mariposa. Eso, unha especie de bolboreta, exactamente unha velaíña. Entón, para facer ese proceso que é delicado e que están expostos, por eso fan esta cápsula onde estar guardados, protegidos. A Pepe sumouse toda unha tropa de pequenas e pequenos que adoptaron os seus vermes, leváronos para casa e asumiron a responsabilidade de coidar deles seguindo os consellos do mestre. Os vermes primeiro tívenos un mes dándolle follas de moreiras. Primeiro eran pequeniños e logo foron medrendo e cada día de pequenos, cada semana había que darlle 3 ou 4 follas. Xa máis grandes, cada día son 5 follas. Ahora, cando se puseron a facer os casullos, antes tiñámolos en unha caixa sin nada, sin hueveras. E agora metímolos nunha caixa que ten hueveras no que fixeron os casulos. E agora, en unha semaniña ou así, xa sairán as bolboretas. Os casulos bótanse en auga quente para que abranden, porque a seda vai cuberta dunha substancia que lle aporta certa rixidez. Agora pillamos as puntas que andan por aquí soltas ao azar e imos empatando aí, según podemos. Imos empatando aí e aí vai. Unha vez rematado este proceso, chega o de fiado e aclarado, e xa se podería traballar co fío de seda no tear. Unha vez que o temos aclarado, xa temos o fío, tendríamos que facer a urdime, metelo no tear e empezar a tecer. Unha vez que sale do tear, para que ese tecido dure, porque queda un tecido duro, tendríamos que mandar a outro proceso de blanqueado, non lle chamamos blanqueado, bueno, un proceso máis de aclarado, entonces é cando xa a peza queda lisa, pois senón queda como pelo. Non é complicado de tecer, porque normalmente leva varias cantidades de fíos. Que pasa? Que o tecido, unha vez confeccionado, unha vez sacado do tear, queda como máis duro que outro tipo de fibras, por exemplo, a lã ou o liño, queda moito máis duro. Que pasa? Que cando empezamos co proceso de lavado, envejecimento, planchado e demais, entón a caída que ten a seda é espectacular, porque é mamonea para todos lados. Moito, ten un tacto moitísimo máis suave que o outro tipo de fibra. A cantidade de fío que sacamos o ano pasado da seda, que foron un mogollón de gusanos, sacamos 50 gramas. Imagínate, con esos 50 gramos daríanos para facer un trociño así chiquitín para poder tecer. De feito, fixemos en Vilanova este ano, en Raigame, fixemos con esa seda, fixemos un trociño, e claro, un proceso moi pequeño. Teníamos que sacar, pois igual a mellor kilos e kilos para poder facer unha peza. Un kilo de seda daría para facer igual a mellor 5 metros de tecido, de un ancho de 1 metro.
Stacy sinte fascinación polo tear. Resulta complicado non deixarse conquistar porque o certo é que o tear engancha. Ela veu de Estados Unidos coa súa familia a pasar uns días a Ourense e cando regrese levara na maleta o seu primeiro traballo como tecedeira. Conozco Conchita para 7 años y es muy interesante que la tarea que ella trabaja, complicado, pero cuando pienso solo a la tarea, it's okay. Detrás de todo isto un obxectivo, manter viva unha tradición e deixar en pequenas e pequenos esa semente. En un momento, hai que esperar.